cousas verdes, para non liarche con conceptos nin con nombres raros, mira o que che digo que fácil é. 3 cousas, 3 cousas verdes, e dentro desas cousas verdes vai a erva que cortas, recién cortada, tonas de fruta, calquera tipo de fruta ou de desfeito vegetal que teñas, que generes na cociña, fruta en descomposición, calabazas que che pudren, esterco de jaliña, de vaca, de conexo, de calquera esterco de animal, iso considérase materia verde. Segundo material, materia seca, e a materia seca pode ser a mesma erva que cortastes, pero que deixaste secar, xiscada, e cando a quitastes está todo evaporado. Iso é materia seca. Materia seca tamén pode ser palla, pode ser virutas de madeira non tratada químicamente, sin barnices, nin pinturas, nin nada. A madeira do aserradero.